Este é a porta, non? Este é a porta, sí. Susto da aula. Está duro. Buf. Isto está todo cheo de lotes, eh? Todo cheo de lotes. Isto era unha escola, isto non era un almacén, eh? Porque nós non tiñamos medios, nós tiñamos tizo, tiñamos pizarrín, tiñamos a pizarra, non había calefacción e non había baños. E eu recordo nun dos relatos cos que traballei que decían que tiñan dificultades a veces pois para poder coller o pizarrín, porque había tanto frío que non tiñan tentos. Sí, parece, ahora mismo recordo todo. Aquí está a marca, ves? A marca da división. Eu entraba na escola e puñame a falar castelán. Os nenos falaban castelán. Era todo en castelán. Había unha imbricación moi grande entre as autoridades políticas e as dignidades eclesiásticas. Esta é a tua escola. Esta é a miña escola, a escola de nenos, Non tiñamos ninguna actividade en común, nenos e nenas, excepto cando íbamos ao catecismo á iglesia. A ISEBE chega no ano 1970, os nenos, polo tanto, pasan a un centro máis grande en detrimento das unitarias. O cambio foi fascinante, é tan novidoso que cheguei a olvidarme, incluso, do vínculo afectivo que tiña cos nenos na escola. Entón, a mí me gustaría imaginar, que non predigo, é unha ilusión, unha sociedade onde a idea de o pequeno e fermoso chegue tamén ao mundo educativo. Pensa globalmente, pensa universalmente, pero actúa no concreto. O vaticinio do que vai a pasar cas escolas unitarias, se somos realistas, eu creo que estamos no principio do fin, se somos realistas. Eu creo que para mellorar sempre hai que un pouco estudiar o pasado.